Habitualmente contamos en decimal, é dicir, dispoñemos de 10 símbolos do 0 ao 9 que colocamos segundo as potencias de 10. Así, a cifra máis á dereita representa as unidades, o seu valor multiplicado por 10 elevado a 0, é dicir, 1. A seguinte, as decenas, 10 elevado a 1. A seguinte, as centenas, 10 elevado a 2, etc. Despois, sumamos as cantidades representadas en cada posición individual e listo. Por exemplo, o número 178 é unha forma abreviada de dicir unha vez 10 elevado a 2, 100, máis 7 veces 10 elevado a 1, 70, máis 8 veces 10 elevado a 0, 8. Se entendemos isto, podemos aprender a contar en calqueira base. Só temos que elixir un número de símbolos, x, e establecer que cada posición equivale a x elevado á distancia coa cifra de máis á dereita. A primeira cifra é x elevado a 0, a segunda x elevado a 1, etc. Antes de pasar ao binario, probemos en base 5. Imos dispoñer de 5 cifras, do 0 ao 4. Así que, para representar os números ata o 4, todo é como en decimal. Pero, cando queremos expresar algo maior, e se nos esgotan os símbolos, engadimos unha cifra máis á esquerda. Así, o número 6 en base 5 se escribe 1, unha vez 5 elevado a 1, máis unha vez 5 elevado a 0. Agora sí, contemos en binario. Só imos ter dous símbolos, 0 e 1. Contamos ata 1, todo normal. Se nos esgotan as cifras, engadimos unha á esquerda, que equivale a unha vez 2 elevado a 1, é dicir, 2. Seguimos contando ata 3, pero se nos acaban as cifras. Engadimos outra que simboliza 2 elevado a 2, é dicir, 4, e igualamos a 0 as de máis á dereita. E así de simple sabes contar en binario, decimal e calqueira outra base que queras inventar.